caixa de lápis de cores, luminosos e vivos. Tiña unha caixa de lápis de cores, cores quentes, cores moi fríos. Tiña unha caixa de lápis de cores, cores quentes, cores moi fríos. Non tiña vermello para debuxar as feridas ensangrentadas. Non tiña negro para debuxar a cor dos orfos. Non tiña branco para debuxar a cara e as mans dos mortos. Non tiña amarelo para debuxar as areas prendidas. Mais tiña unha cor laranxa para exprimir a ledicia de vivir. Tiña o verde para representar os gromos e os números. Tiña o azul para debuxar ceros claros e límpidos. Tiña o rosa para simbolizar os soños e a calma. Entón senteime e debuxei a paz. Debuxei a paz. A paz.